Bueno, vamos a pechar o encontro. Antes de nada, quero agradecer... para rematar un poquinho o encontro, eu creo que esta mesa, que evidentemente representa na mellor maneira posible a opinión da nosa sociedade, non? Esta mesa última creo que hai algunhas cousas que a mí me resultaron, creo que para todos, moi interesantes. Voume quedar na inmensa maioría das cousas co positivo, máis alá do debate ideolóxico e do debate de cada quen, pero si no positivo e tentando, non digo a xeito de resumen, pero eu creo que é un bo colofón este debate que tivemos. Creo que para moitos é interesante. Dúas ou tres cuestións, unha só. Creo que hai unha asunción bastante colectiva de que non é que non sepamos de transición, senón que non sabemos como se fixo. Esa é a clave. E para saber como se fixo, evidentemente, temos que ter unha pluralidade de fontes. Creo que niso estábamos todos de acordo. E para ter unha pluralidade de fontes necesitamos unha apertura de accesos aos arquivos. Sí ou sí. E para iso non fai falta, para iso non fai falta excesivos fondos. Non necesariamente os proxectos de investigación ou os grupos de investigación teñen por que, para entendernos, liderar isto. O digo dende a perspectiva de que, a veces, digamos que deixalo únicamente a través de... Tiro contra o meu propio tellado, quero dicir, a veces deixalo únicamente en grupos de investigación ou en fondos, digamos, dese estilo, o que fai realmente axuda a ter un maior control sobre o que se produce. O digo dende a perspectiva de que creo que é moito máis interesante, aparte de que se teña que investigar sobre iso, que neso estamos todos, lógicamente nós, prioritariamente, creo que é importante, dende a perspectiva social e colectiva, que a capacidade que temos, a necesidade que temos de relacionar a sociedade co seu pasado. E para iso non pode ser que a sociedade siga vendo este tránsito como un obxecto de museo. Non pode ser que estas coleccións, cando se poñan, ou outras, ou a recuperación de documentos, como decías, a donde coloca os documentos, así de veces nos veñen, e non sabemos onde metelos. E nós buscamos saída a un lado ou outro, pero non hai un receptáculo para todo isto. E para isto ten que haber unha, non digo unha demanda que existe, unha demanda social mayoritaria diso, sino unha vontade, como ti dixeche e como todos decides, de políticas estables. Políticas estables, non sei se chamarlle de memoria, pero, dende logo, de recoñecemento do noso pasado. Políticas estables que non, e isto sí que creo que aquí temos que facer autocrítica todos, lóxicamente, pero creo que tamén é certo que esa capacidade de políticas plenas, de políticas estables, ten moito que ver cos intereses particularistas de boa parte dos grupos políticos. E creo que niso, aínda que evidentemente se traballa para o colectivo, creo que eso debería ser algo, todo de acordo, troncal, algo que a sociedade no seu conxunto, política inclusive, ten que aceptar. Incluso, permitideme a vontade, como a sanidade, como a educación, etc. É dicir, ese pasado ten que ser algo prioritario dentro da perspectiva de entendemento. Vontade pedagóxica que irades, etc. Pero para iso é verdade que ten que haber isto. Dúas cousas máis, xa remato xa. Dúas cousas máis. Unha, claro, políticas estables, unidade de acción. Seguro que a unidade de acción toma a palabra a Luís Ferro, que dixo que, comentou aquí nun momento determinado que posiblemente en breves veremos algún tipo de accións neste sentido. O gallá. Tamén garantizo que se iso se vai levar adiante, evidentemente, eu vaticino, humildemente, personalmente e honestamente, que será un éxito. Porque o éxito da unidade de acción, o éxito do Pazo de Meirás foi a unidade de acción. E foi un éxito. E cando rematou esa unidade de acción, cando rematou esa, entre comillas, política estable, conxuntural no momento, afondouse. Por iso digo que a veces non é necesario facelo, non hai por que ter medo á subxetividade, sempre cando se plantexe dun xeito honesto. En iso estou totalmente de acordo. O Pazo de Meirás, volvo a insistir, é unha proba máis, evidentemente, que ese pasado se pode desenvolver ben. E para iso, é dicir, os elementos están xa escritos.
Non hai fai falta facer nada novo, nin hai por que facer un relato novo porque sexa novo, senón que hai que facelo, porque é necesario, nada máis. Bueno, xa remato. Moitísimas gracias a todos, enormemente agradecido porque creo que o encontro cumpliu cos propósitos que tiñamos. Por un lado, reflexionar sobre isto. Por outro lado, comenzar a ver o traballo que se está facendo dentro do Consello na recuperación deste pasado en concreto. En terceiro lugar, porque visualizamos a través da nosa sociedade política, evidentemente, que esta é unha necesidade e que esa unidade de acción en determinadas cousas pode ser moi importante para todos o noso futuro. Moitas grazas. Eu non teño moito que engadir o que acaba de comentar Emilio. Evidentemente, quería agradecervos aos participantes, tanto ao longo da mañá, da parte máis académica, non? Ademais, persoalmente, pareceme moi interesante as dúas intervencións, tanto a de Xosé Manuel Núñez Seixas como a de Antonio Rivera, porque precisamente nos permitiron ter unha idea xeral para todo o que veu a tarde, non? E despois, por suposto, a intervención de Emilio comentándonos como vai o proxecto, os obxectivos, o que se está facendo e un pouco tamén que o meu interese persoalmente non, como membro do Consello da Cultura Galega, o futuro que ten ese proxecto. E especialmente agradecer, porque ademais sempre aceptades o reto aos representantes do arco parlamentario virose aquí a debatir con nos. Eu só quería pechar con dúas cousas que me parecen importantes e por levar a cuestión ao rego, non? O rego do patrimonio. Como todos sabemos, o patrimonio son os bens materiais e inmateriais que, como sociedade, sancionamos como representativos do noso pasado. Entonces, neste caso, me parecía moi interesante recoller a través da mostra deste patrimonio que vai asociado os movementos obreiros de base á transición para mostrar outra mirada sobre a mesma. Pero reitero a pregunta que lle facía a Emilio. É necesario para construir ese relato entrecruzar as fontes, non o relato que nos aportan os textos históricos, que nos aportan as imaxes e as representacións, e ademais creo que estamos vivindo un momento históricamente moi importante dende o punto de vista da recuperación dos elementos da memoria, dos lugares de memoria, deste tipo de patrimonio que é necesario reincorporar a hora de entender esa transición. Eu tamén son nai de un neno que está neste momento facendo o segundo de bacharelato e precisamente onte lle preguntaba que estaban vendo en historia contemporánea. E el me decía que se estaban centrando no século XIX porque non daba tempo a ver todo o programa dentro de Abao. É tremendo que a estas alturas, ao longo do currículum académico, sexamos incapaces de que os nosos fillos e fillas non coñezan cal é o noso pasado recente, que é fundamental para construir un futuro democrático. Polo tanto, eu creo que encontros como este son necesarios precisamente nesa construcción. Cando tivemos hai 2 anos o foro sobre patrimonio, ademais no que tamén participachedes vos na mesa política, unha das cousas máis importantes coa que concluíamos era a necesidade de ter un programa estable en materia de patrimonio e a necesidade de ter un programa estable, repensar a educación patrimonial. Creo que sigue sendo, volvemos a elementos recurrentes, efectivamente é necesario que teñamos políticas desde arriba transversais por encima dos gobernos que focalicen o foco nisto. Eu tomo a palabra de Ferro, que dixo antes que porán os elementos necesarios para que isto cambie. Isto está grabado. Polo tanto, contamos con que desde o arco parlamentario, que sodes os que tedes a posibilidade de facer isto, realmente haxa un investimento en repensar as políticas que son máis importantes incluso que os recursos. Evidentemente, para leválas a cabo son necesarios os recursos, pero ten que haber unha política que poña por diante o elemento, neste caso patrimonial,
para entendernos a nosotros mismos de cara ao futuro e, por suposto, na cuestión educativa. É necesario abordar unha reforma para que precisamente construíamos un futuro no que comprender a nosa democracia é fundamental para seguir traballando. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas.